mesmo na democracia algunhas palabras poden afundirche a carreira ou estragarche a vida. Non é preciso que sexa xornalista, calquera publica nas redes sociais. A única diferenza está en que o xornalismo debería contar a verdade, amosar a cara oculta para darnos perspectiva. O xogo do impostor consiste niso, precisamente en non dicir unha palabra a palabra clave. Guerra, catástrofe, xenocidio, fraude, censura... Se aceptas entrar no xogo, contes o teu posto de traballo e mesmo podes ascender na empresa, non hai problema nin conciencia. Pero que acontece cando decides non entrar no xogo? Vou contaros algo que me pasou de verdade. Unha noite falando cun enterrador. Si, un enterrador de verdade. Comezamos a conversar. Ao principio falamos de cousas normais, da vida e da morte. E de repente, sen avisar, sacou uns papéis vellos e díxome: "Lee isto, pero non lle enseñes a calquera". Cando empecé a ler, decateime de que aquilo era algo distinto. Non era un conto, non era unha historia inventada, era algo imposible. Eran as memorias dun esqueleto. Aquel esqueleto pensaba, sentía e lembraba a súa vida. Se queredes, vou ler o que poñía neses papéis. E a partir de agora será el quen fale. Eu nacín, medrei e fíxenme home. E miren vostedes onde fun parar. Todo comezou por un ollo. Sí, un ollo traidor. Un día enfermouse un ollo. Fomos médicos e quitaron unha boa chea de cartos. E ollo, quedou grolo. Eu tiño un gano. Tenorio se chamaba. Máis elegante que moitos señores. Un día, mentres lle daba de comer, miroume fixo así e zas! De un empeteirazo directo no ollo. Quedei peor que antes. Volvín aos médicos. Máis cartos. E deron un ollo de vidro. E así, un día morrín, tranquilo, ben peiteado, elegante. E mirade, ninguén se lembrou de quitarme o ollo. Estive aquí deitado moito tempo. E os vermes facíanme unhas cosegas. No, ata que desaparecera toda a carne non podía sair. As normas son normas. E unha noite saín. E sabedes que? Agora vexo. E os esqueletos non poden ver porque non teñen ollos. Aquel ollo de vidro que nunca me servira para nada na vida, agora é o mellor que teño. Está triste? Boas noites. Boas noites. Vostede non será algunha das mulleres que contan as historias? Desas que morreron en noites e batallas? Non, señor, non. Eu morrín de tristura. De tristura? Pois sí que tiña que ser boa a tristura. Moi fonda. Eu morrín namorada do home que está aí. A ver, quen é este afortunado? Aquí con algo moi serio. Pero bueno, que adefesio! Un señor con bigote, ben retorto, escacharrado como se fose o rei do mundo. Cousa fea! Pois non sei eu, para morrer así de namorada había que ver en vida. Eu quería moito. Xa, pois eu con permiso vou descansar un rato. Pero é que aquí todo o mundo está triste ou que? Boas noites. Pero bueno, iso non é voz, iso é un trono. Iso dicía, tiña unha voz fonda e poderosa. Entrei nun coro, como abaixo. Nun coro? Mira ti que artista. Pero por pouco tempo, o director díxome, ti desafinas. Desa que? Desafinar, botoume fora. Con esa voz... Deus deume voz, pero non me deu orellas. Iso é mala combinación, sí señor. Oh! Vale, xa entendí por que che botaron. Quedei tan magoado e fun apagándome pouco a pouco. Non traballaba, non comía, non cantaba, e así, entre suspiros, a vida marchou de min.
La filosofía es muy... La geometría y la lógica. La justicia y la filosofía. Pero ¿qué fan estes? La generación actual. Perdón, pero podes saber que lingua é esa? Castellano. Castelán? Pois non me parece. Nosotros somos sabios. Enios. Eruditos. Pero non ven que se engorxa, non poden pronunciar nin a G nin a J. Mira, eu voume, que para non entender nada xa me chegaba coa vida. Hello, my friend. Este é o inglés, moi boa xente, aínda que fala raro. Very good galego. Little. Gústanos pasear, falamos de todo, da vida, da morte. Mira, un rapaz. Music, very nice. Mira que rápido vai. Very fast boy. Very divertido. Mira, después de muerto. E agora que iso? Estamos ensaiando. Imos montar a primeira orquesta do cemiterio. Para! Iso non é música, iso é unha maldición. Pois o zapateiro dixo que tocábamos moi ben. A tan solo vou escoitarnos. Normal, pero non era de emoción. Entón desafinamos. Non, matades outra vez aos mortos. Ne. Ai, non, outra vez non. Lémbrome de cando era rapaz. Meu pai marchara cara a América, como a tantos outros. E un día volveu, pero o pobre non trouxe riquezas nin historias de éxito. Viña enfermo e morreu asiña. Onte no rebollo dos esqueletos falábamos da nosa vida. E así foi a miña vida. Fillo? Pai? Fillo? Mira que encontrarnos aquí hai que morrer para ver a familia. E así, entre os mortos, atopou o que perdeu na vida. Estes días estive vendo unha cousa moi rara. Ese ADN, non un esqueleto. Ose, sigo. Olha que foi agora. Pero que fai ese? Ai, isto xa é demasiado. Un vampiro. Eu, por si acaso, prefiro dormir por aquí preto. ¡Qué boa perna! Que faz? Nada, estaba mirando. Mirando que? Iso, A miña perna? é que me fai falta unha boa. Mira esta, non sirve para nada. Pois búscate outra. Esa túa ten moi boa pinta. Só por un momento. Quieto aí! Non está en venta! E así, no mundo dos mortos, cada quen trae a súa historia. Historias de amor, de fracaso, de soños e de parvadas tamén. Eu morrín de tristura, e eu por cantar mal.
Ai, ai. Very funny cementerio. Alguén ten unha perna de sobra? A miña non. Eu só traballo pola noite. Pois descansa un pouco, home. Fillo? Pai. Todos somos distintos, pero agora